Moi boas, querida audiencia, benvidos a outro fantástico programa de Irregulares. E a invitada do programa de hoxe é profesora dunha materia que moitos estudantes pois consideramos altamente dificultosa. E hoxe temos conosco a Noelia Pérez, profesora de matemáticas. Que tal? Ben, todo ben. Bueno, pois benvida a Irregulares. Gracias por convidarme. Pois se te parece comezamos coas preguntas. Moi ben. Por que decidiche ser profesora de matemáticas? Pois mira, de primeiras non iba a ser profe de mates, iba a ser arquitecta. Os primeiros cursos da ESO gustábame moito debuxo técnico, pero, bueno, a principio de primeiro de bacharelato, cando empecé cas matemáticas de primeiro de bacharelato, pois motivoume moitísimo máis as matemáticas que o debuxo técnico, entonces, bueno, guiei-me un pouco por esa banda, aínda que, bueno, ao principio os profes non confiaban moito en min. Hai que reconocer o que ao principio de todo decíame que bueno, que era unha carreira moi complicada, tuve algún profe sustituto que lles levou moitos anos, entonces, bueno, ao principio desmotivoume un pouco porque, claro, todo o mundo me decía que era unha carreira moi complicada. Pero, bueno, como son moi terca, pois ao final intentei, non? E aquí estamos. Dábanseche ben as matemáticas cando eras estudiante? A ver, nos primeiros cursos, iso é o que acabo de decir. Nos primeiros cursos, pois non especialmente. Gustaba máis o debuxo técnico, pero, bueno, en bacharelato, pois motivaba máis, sobre todo o temario, era moito máis adaptado, máis práctico, entonces, bueno, gustoume máis as matemáticas, pero, bueno, desde un principio, quizá a miña materia favorita era debuxo técnico. Cal é o teu concepto favorito das matemáticas? Buf. Pois podría decir que infinito ou número pi, pois, bueno, eu creo que son conceptos atractivos que de primeiras que chaman moito a atención, entón, bueno, quizá escollería esos dous, quizá son os que máis motivados me resultan. Preferirías traballar no Instituto de Ortigueira? Bueno, agora poido comparar, eu xa traballei xusto despois do COVID, cando foi a pandemia, pois botei un ano en Ortigueira, debido a que, bueno, pola incertidume un pouco de todo o que podía surxir e un pouco por seguir no meu entorno, pois traballei un curso en Ortigueira, comparado con Cariño, pois, bueno, eu creo que prefiro Cariño simplemente polo feito de poder separar a vida laboral e persoal, porque aínda que non foi algo que foi traumático estar en Ortigueira, sentime moi querida polo alumnado, polas familias, pero, bueno, creo que a nivel psicolóxico é moito máis fácil poder separar, porque, ao final, bueno, teño unha nena pequena, outro en camiño, entonces, bueno, faz máis vida fora, entonces é moito máis probable que te atopes con alumnos e a veces, pois, bueno, sempre ben separar un pouco o tema de aquí son a profe e ali, pois, olles, son a veciña, Noelia, é diferente. A que curso, non do curso actual, senón por cuestión de idades e de nivel, é o que desfrutas máis a hora de dar clase? A min gustame moito os cursos baixos. Encántame. Sabedes que eu son moi dura ao principio, pero, bueno, paso moi ben, porque creo que é moi atractivo cando empezades a coñecer coñecementos novos, empezar a ensinarvos conceptos novos, ao principio vides moi mecanizados no concepto das matemáticas, entonces cando podedes intervir asentar novos coñecementos, eu creo que sodes moito máis manexables, non, pero manipulables ao principio para poder quitar ese concepto das matemáticas, porque, ao final, as matemáticas é super complicado, entonces eu creo que os primeiros cursos son moi agradecidos nese aspecto. O máis complicados, bacharelato. Para min é bacharelato simplemente pola exixencia de que, ao final, sempre tes un obxectivo que é abao, entón, ao final, aínda que o temario é moito máis atractivo, sí que resulta moito máis tes moita máis presión para poder adquirir os coñecementos e que os conceptos queden asentados. Entonces, bueno, quizá por menos presión, por facilidade e por motivación, os cursos máis baixiños. Cal che parece o tema da túa asignatura máis difícil de ensinar?
Pois os números, en xeral. Ben sexan os números naturais, os números enteiros, os racionais, os reais, porque ao final son moi abstractos e é moi difícil que cando empezas a explicalos que poidades asentalos facilmente. É moito máis fácil, non sei, por exemplo, unha probabilidade, unha proporcionalidade, porque ao final son conceptos que podedes visualizar na vida cotiá, entonces claro, é moito máis fácil de traballar con eles. Porque, claro, son moitas propiedades cos números, todo moi abstracto. Entón, xa vides co tema das matemáticas son horribles. E de primeiras, que sempre se suele dar no primeiro trimestre, máis ben ao principio do curso, pois é como moito temario, ainda encima non entendes para que sirve, entonces é colapso. Entonces para min tamén é moito máis dificultoso, porque claro, ao final é difícil que asentedes os coñecementos e que vos motive para asentalos. É o máis fácil? Iso, probabilidade, proporcionalidade, ao final, proporcionalidade, por exemplo, é que sempre o mellor resultado sacades. É moi fácil de dar, motivas moitísimos, porque con 4 conceptos traballados o tema facilmente, por exemplo, as porcentaxes, pues, atopadelos na vida cotiá, entonces, bueno, para min o que máis resulta máis atractivo, pero para vos tamén, porque é moito máis fácil de adquirir. Entón, bueno, eu síntome moito máis orgullosa cando asentades ben un coñecemento que cando que resulta difícil para motivarvos. Ao ser profesora e dominar unha asignatura que moitos consideran difícil, cal é a asignatura que peor se che daba cando eras estudante? Historia. Historia sin ninguna dúbida. A ver, un pouco galego, pero bueno, eu creo que dependía un pouco máis do profesor, pero a historia sobre todo porque a min na miña época era como moi teórica todo, non che contaban como a historia, entonces ao final eu tiña que chapar, eu son de razoar, e para min é moi difícil pois iso, chapar simplemente, reter toda esa información sin xustificación algunha, sin nada que me motivara, para min unha perdición. Era super complicado. Xa te digo, despois, nós podíamos escoller entre filosofía e historia, eu fun de cabeza con filosofía porque é de razoar, gústame, pero a historia é como tes que aprenderte isto así e así, eu para iso non vallo. Gústame o razonamento, son máis racional, entón, bueno, a que menos, dende logo, historia. Bueno, pois ata aquí as nosas preguntas. Moitísimas grazas por estar aquí connosco. Como todos os invitados, imos te dar un pequeniño agasallo, un chaveiro co logo do programa. Moi ben, pois moitas gracias a vos. E a vos, bueno, pois dicirvos que non deixedes de seguirnos e que volveremos outro programa de Irregulares. Así que, ata entón.